μάλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλλον η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μάλλον η Bueno, Galicia quizás sea, sexa unha das, das autonomías máis, con máis perspectivas. Sí, con máis perspectivas porque somos os galegos, somos bastante, temos iniciativas de progreso e de futuro. Home, eu penso que o futuro hai que miralo con ilusión. O pasado xa pasou, eu penso que hai que confiar sempre no que veña, aunque sea malo. O futuro dentro de 10 anos, onde eu xa non estou, entonces a mí xa non me importa o meu futuro, a mí o que me interesa é o presente. Só como me vivía agora neste momento, o que pasou xa pasou, foi maravilloso, pero agora estou ben. É moi bonito, calquera tempo, sexan 10, sexan 15, sexan 20, sexan 80, sexan 90, sexan 100. Podes cantar aos 100, podes cantar aos 50, xa, un pouco menos de forza. Porque me dicía meu pai que cando eres novo saltas un muro, cando eres xa máis maior, xa non o dar saltado, tens que coller unha escalera e subilo. Pero tamén é bonito, é dar saltado un muro. A ver, a vida hai unhas cuantas cousas que son importantes. Familia unida, con salud, en principio. Levarse ben, que é o que máis sempre pido, que nos levemos ben todos, ser felices xa sería máis. O caso é saber selo, porque para ser feliz non fan falta ningua, fai falta quizá ter salud, se non ter salud non tes nada, pero os cuartos son imprescindibles tamén, faría falta, pero eu penso que con convivir a tope, querer vivir e ser feliz é bastante. É seguro. E desgraciadamente hoxe a sociedade e os políticos se valora a xente, vamos, e os políticos por a cantidad de cartos que teñen. Moitas cousas se botan en falta. A honradez. Máis seriedade na xente. Que houbera unha seguridade como había antes, que pasabas por aí con unha cartera e non pasaba nada. Agora matante por menos dun peso. Como eu xa son bastante antigo, a relación social antes quizás, aunque cun pouquiño de sorna, estamos moi fora de sitio, o sea que non temos unha relación sincera. Todo o contrario, cada un vai a por o seu, non se pensa no do lado, no. Porque tú chegas hoxe mesmo a 40 anos e xa non te queren en ningún lado. Cando antes, con 40 anos, eras unha persona físicamente ben, pois te collían en calquer lado. Ora, chegas a 40 anos e como non teñas un traballo fixo, por decir fixo, pois xa non hai xente que ir. Quizás o que máis lle vai a afectar o noso relevo, falo da xuventud. Si, esta nova generación, se a verdad, dache pena deles, porque o futuro deles é fastidiado. Tanto eles, a forma de ser deles, como marcha o país. Esperemos que cambien, me caben ya, si non estamos perdidos, cabe no. Pode ser que sí, pode ser que non. Marbenlis, eu vixo Marbenlis. Se eu gustame ser optimista, eu penso que sempre vamos ir a mellor. Sempre, o futuro sempre é mellor que o pasado, sempre. Sempre é mellor. Porque non sabes o que te vai dir. Eu creo que o maior problema da sociedade na que vivimos pode ser que sexa un país inculto e un país pobre. Eu creo que o noso relevo, a xuventud, devíamoslo ter en palmitas. Confundimos a libertad moitas veces con outras cousas, non? O sea, que moitas veces te eres libre, pero nun certo modo non eres libre. Unha cousa é a libertade e outra cousa é o libertinaje. Pois tamén o libertinaje que hai non é que non hai que non aguante. E aí onde está o problema, parece-me a mía. Ahora todos queremos máis e máis, entón nunca somos felices. O máis importante da vida é vivir en paz contigo mesmo. Se o máis importante da vida é vivir en paz contigo mesmo, que dormes tranquilo, levantas tranquilo, e é o mellor que hai. E iso é fundamental.